A primeira pregunta do pasado sería unha historia do teu pasado que che traia moi boas lembranzas. E por qué? Bueno, porque traballaba na conserva, aí en Rianxiño, que hai unha fábrica aí, agora están arreglando que queimou. En Rianxiños? Sí, así na carretera, ali arriba xa. E despois estuve en moitos, fun a moitos sitios. Fun a Isla de Arousa nun barco a traballar a conserva. Fun a Ribeira. Traballei moito de solteira. Así que todo. E agora estou a retirada porque son viúda. Do pasado, moi importante para ti, e por qué? Unha persoa en concreto, do pasado. Ou un familiar, alguna amizade. Un familiar que estuvo enfermo, que eu coidín eu. Despois tuvino que meter, foi para que me meteu a asistente social que estaba enfermo porque vivía, marchábame da casa, que non estaba ben. E iba para ali que había unha carnicería, e iba con ovellas pola leira e viñame mollado. Despois enfermoume, xa me morrera o home. Mentres me morreu o home, ainda fun levando. Pero despois me morreu o home, eu tiño que lavar de arriba a baixo, xa non o metía en bañeras ni nada, nada máis que me dou a doutora unhas bolsas para meterlle o sobre e lavalo. Estábame 30 ou 18 horas con oxígeno na cama. Eu tiño que lavar, eu tiña que facerlle todo, pero despois enfermoume, acaboume de todo cando me dou aquel, e dixeme a asistente social: Lola, vámoslo a meter nunha residencia, que usted non pode, usted era eu sola para ela, xa me morrer o home, cando estaba o meu home, ainda se guiaba por ele, pero que estaba eu sola, e non se guiaba, nada ia por min, nada. E dixen: ai, Dios mío, doi-me alma, ser un irmán e metelo nunha residencia. Dixo: pois teno que meter, que usted morre e non morre el, que usted vai a menos. E metino en Ourense, botou 4 meses, despois xa morreu en Ourense. Vale. Mira, hoxe vouche preguntar sobre as túas rutinas cotiás, que faz cada día? Cada día? Sí, que faz? A mañán, ás 8 da mañá levántome. Vou ao cuarto de baño. Despois vou para a habitación e vístome. Sí. Pero antes de ir ao cuarto de baño, deixo a miña habitación, recollei tiña, cama feita, todo preparado. Todo xa está, non? Despois vou desayunar, despois séntome a ver a televisión, os charlatáns que hai do gobierno máis dos outros. As noticias. As noticias. E estou así, hasta que veño para aquí. E hoxe chegamos... A que hora chegastes hoxe? E xa marchamos para Rianxo, para o bar. A que hora chegastes hoxe? Hoxe. Nos empezamos ás 9:30. 9:30. Pero algunhas, total, fomos 6. 6 fostedes. 6. Mi má, pois ainda é un grupiño, 6, porque as outras, uns que non veñen. E outros que chegan tarde, non? Como Romero. Outros están enfermos. E despois na casa poñeme a pintar, vou pasear á horta. Estuvo Luís, o meu xenro, o sogro da neta que tiña en Boia. Sí. Un matraquillo, a fresa me arrancoume os ferros dun invernadero que tiñanos antes, poñía, cando eu era máis moza, para antes de defuntos, e vendía flores. Pero despois dixo: ei, mamá, non quero iso, non quero. E despois deixamos un pequeno, tiñanos 2 embraderas, pero agora o grande. O grande ano de ir buscar, que o desmontaron para que ayudar ali ao vecino. E agora teñeno que montar outra vez. Só sacaron, desenterraron-no. Mi má. Bueno, enterrado non estaba. Estaba cos plásticos aquel lado no chan, e despois que a terra tapada xa non voaba
O invernadeiro. Mas xa tiña dúas portas. E agora sacaron,